Que pasada. Vaya forma de moverse. Pois reláxate, que os de sexto agora piden axuda para buscar unha obra de teatro. Perderon. E como vamos facer? Non, que a obra vai dixo. Un forte aplauso. Oh meu Deus, onde se me... Perdone, señorita, non me decataré que viña vostede. Atópase ben? Sí, estou ben. E vostede, señor... Coello. Chámame señor Coello. E chegou tarde dunha festa. Que prisa? Unha festa de non aniversario. Por casualidade, hoxe non será o teu non aniversario? Pois sí. Oh, é increíble. Cantas posibilidades hai de que hoxe sexa o teu non aniversario. Pero, por que estás tan triste nun día tan especial como hoxe? É que teño que encontrar unha obra de teatro. E senón, a malvada bruxa do norte vaime convertir en sapo. Bueno, ser sapo non está tan mal. Pasas o día de poza en poza, comendo moscas e unha vitorra. Pero non me gustan as moscas. Mira, nós temos que marchar. Queremos facer unha cousa. Dime, amigo. Vai ante meu amigo Gandalf. Segundo que él, vai ver algunha obra de teatro. Verémonos aquí en Mitiña. Moi ben. Pois parecía que non, pero nubrouse, Sí, nubrouse bastante. Eu... Gandalf? Ese son eu, e eu son ese. E se queres dicir Gandalf, é que queres dicir eu. Vaya para este señoriño, menudo rollo ten. Ti quen és, pequena humana? Eu son a Mari e preciso topar unha obra de teatro. Vaya, a malvada bruxa do norte, Pois sintocho moito, pero fai un par de días que rematei as obras de teatro que me quedaban. Excepto que, Gandalf? Excepto esta folla máxica. Garda, ten unha historia E que, Gandalf? E con ela podes comenzar unha nova obra de teatro. É unha historia máxica. Dime, neno. Non son un neno, son un hobbit. Vai ver a miña viga vermelliña que vive ao fondo da Fraga de Cabeiro, preto do mosteiro de Monfero. Moi ben. E Mari buscou e buscou, por fragas e vales, por chairas e montes, e ao final chegou ao fondo da Fraga de Cabeiro. Vermella! Vermella! Carapuchiña vermella para servirlle. Oh, vaya susto, non esperaba toparche tan cedo. Xa ves, tía, así son eu, a Carapuchi. Este é o amigo feroz, pero diso só tengo nome. Sabes que despois pode ser terrible cando quero, que pasa que non... Vaya para estes dous, menudo rollo teñen. E logo, contame, que problema tens? Teño que atopar unha obra de teatro, porque senón a malvada bruxa do norte vai nos convertir en sapos. Ben, eu non teño unha obra de teatro, pero teño os personaxes. Moi ben, a lo menos xa teño algo. Estou pensando que quizás podes ir a visitar ao meu amigo Porquiño Traballador. Vive no Alto do Outeiro, preto do mosteiro de Monfero. Moi ben. De nadazas. E Mari correu, dende a Fraga de Cabeiro ata Monfero. Porquiño! Porquiño! Aquí estou.
pero non me gusta que me chames porquiño. Soa como, non sei, como a porquiño. Realmente chámame Sir Edward Johnson, James Lancaster III. Sí. Que querías, nena? Necesito topar unha obra de teatro. Sí, o teatro. Feliz aquel visitado polas musas. Shakespeare, Góngora, Quevedo... sí, o teatro. Pois non teño ninguno, pero teño este. É unha idea para Atrezzo e os accesorios, pero lle faltan os personaxes que a historia de misturalo todo. Vaya, pois eso xa teño eu. Moi ben, pois toma. Grazas. Aquí está Mari. E como xa sei que non te sabe de teatro, vou dominar o mundo. E logo, convertiremos a todos en zombies. Pero xa teño a historia e a Atrezzo para escenario. Pero faltan os personaxes, non pensaches niso. Excuse me, Lady Bruxa. Pero falta a directora da obra. Diso nada, monada, é Mari. Sí, son eu. Non pode ser. Vencida por unha banda de raritos. Un momento, faltanos o público. Entón, que facemos nos aquí? Sí, ao final conseguímolo e temos unha obra de teatro para vos.